merece especial atención o uso que fan de internet os cidadáns, os usuarios entre os 10 e os 16 anos. Os conceptos descritos nas gráficas anteriores quedan completamente superados por unha nova concepción do uso da rede. Así o demostran as últimas estadísticas publicadas polo INE, nas que se indica que o 88,3% dos rapaces usa a rede para actividades de ocio e o 90,6% para a realización de traballos escolares. Isto demostra claramente o alto grao de penetración que existe na franxa da infancia e da mocidade en canto ao uso de internet, non? Unhas cifras tamén que están a par da media española. Como todo proceso de formación e de educación, é preciso facer unha distinción entre os nativos digitais e todos aqueles que teñen que adaptarse aos novos paradigmas a través dunha aprendizaxe máis complexa e moito menos espontánea, non? Neste proceso, a idade dos usuarios é un factor clave e o ideal é que os máis novos teñan unha capacidade de uso moi superior á dos seus proxenitores. Pois a última enquisa sobre os hábitos dos máis mozos, elaborada por Sofres, afirma que o 41% deles prefire navegar por internet no seu campo de ocio, fronte ao 12% que aínda segue confesando que prefire ver a televisión, non? O resto de indicadores, como vedes, amósannos que segue sendo claro que é internet o soporte que máis lles convence aos mozos fronte aos medios tradicionais. Este panorama de alfabetización vese tamén reforzado co lugar de consumo de internet. Lonxe quedan aquelas primeiras estadísticas en que se detectaba que o lugar preferido de consumo de internet para os usuarios era o traballo ou o centro de estudos, porque agora esa tendencia virou cara ao consumo dende o fogar. En Galicia, o 89,3% dos usuarios conéctanse a internet dende os seus fogares. Neste sentido, atopamos tamén unha diferencia con respecto aos datos dos anos anteriores, pois nos anteriores as cifras estaban por debaixo da media española. Neste ano a situación mudou ata o punto de que a media de cidadáns que se conectan a internet dende o fogar supera a española. Con todos estes datos e a modo de resume, podemos dicir que se comproba que en Galicia a penetración de internet na vida cotiá dos cidadáns leva o ritmo marcado pola contorna europea e polo mundo occidental. A pesar de que os ritmos sexan máis lentos, ben é certo que se confirma unha tendencia cara á mellora do uso das posibilidades que ofrece a sociedade da información e do coñecemento. Nos datos que acabamos de presentar, podemos observar como, en termos xerais, a sociedade galega continúa desenvolvendo hábitos e adoptando usos e tecnoloxías da información e incluso adaptándose ás novas contornas e ás novas plataformas que xurden desta sociedade da información como son, por exemplo, os dispositivos móviles. Moitas gracias, Alba. Grazas por debuxarnos tamén esta paisaxe do emprego da internet en Galicia. Damoslle agora a palabra a Luís Álvarez Sestelo. Moitas gracias. Bueno, eu o que vou a tentar facer agora no meu tempo é debuxar, despois de todo o que nos contou o Alba, sobre que se soporta toda esta información, a parte correspondente ás infraestructuras. Vou evitar dar moitos números porque o objetivo penso que obteñades unha visión xeral do tema. Penso que cabe salientar o seguinte. O seguinte, temos neste último ano, 2013, agora 2014, posiblemente unha situación que será un cambio de paradigma nas infraestructuras de telecomunicacións. Penso que todos sodes capaces de diferenciar entre o que se denominan infraestructuras de tipo fixo, a rede, os cables, a conexión a internet que todo o mundo utilizaba ata fai, de maneira xeral, ata fai 4 anos, e as infraestructuras que podemos denominar de tipo móvil, todo o que son o acceso a internet a través de
redes WiMAX no rural ou de 3G ou 4G nos núcleos poblacionais. Por que falo dun cambio de paradigma? Porque ata agora sempre había unha importante diferencia en dous parámetros fundamentais entre este tipo de comunicacións. As infraestructuras fixas eran máis baratas que as infraestructuras e o acceso a través de infraestructuras móviles, pero, sobre todo, había un parámetro fundamental que é o ancho de banda. Sempre hubo unha diferencia moi ampla entre o acceso dende infraestructuras fixas e as infraestructuras móviles. Estamos a falar pois que cando unha persoa na súa casa nunha urbe, porque a diferencia todavía entre o rural e as cidades todavía existe, pois cando alguén en Coruña ou mesmo en Santiago ou en Vigo podía acceder a anchos de banda de descarga, como se suele decir, alrededor de 20 megas, pois en móvil estábamos a falar de non máis de 2 megas. Estamos a falar de dividir por 10 o ancho de banda. Agora mesmo hai as dúas tecnoloxías principais, tanto en fixo como en móvil, onde os operadores están a facer a maior parte das inversións, serían, na parte fixa, o que se denomina FTTH, que non sei se coñecedes as siglas, pero ven a ser algo así como fibra na casa, o sea, básicamente sería levar a fibra óptica a casa, FTTH, Fiber to the Home, sería a traducción o que corresponde ao acrónimo, e na parte móvil estamos a falar da carta xeración de móvil. Cal é a diferencia de ancho de banda que podemos obter, por exemplo, nunha conexión FTTH e nunha conexión de alta calidade de 4G? Pois estamos a falar de que en FTTH podemos falar de 200 megas de descarga, pero é que se utilizamos a carta xeración de móvil estamos a falar de 100 megas neste momento. O sea, a diferencia, por eso falo de un cambio de paradigma. Antes estamos a falar de dividir por 10 o ancho de banda frente agora que só é a mitad e xa estamos a falar de anchos de banda que en moitos casos son totalmente infrautilizados. Por que isto é tamén moi importante? Pois porque, inda que non queramos, todavía temos que falar de que estamos nunha situación non vou a falar de crise, vou a falar de restricción económica. Restricción económica siguen a producirse, o mellor vistedes na prensa nos últimos días, procesos de consolidación nos operadores de telecomunicacións. Recentemente, Vodafone ven de case cerrar un acordo para comprar Ono, que é unha empresa de cable moi similar a empresa R que temos aquí en Galicia, ¿no? O que vai facer é outra vez reducir o número de xogadores no entorno. Pero é moi importante que todos estes movimentos levan detrás a presencia de fondos de inversión estranxeiros que buscan un retorno de inversión moi rápido. O sea, que basicamente se eles poñen dineiro, en pouco tempo queren obter un retorno. Isto que impide? O que impide é que os operadores fagan grandes inversións en infraestructura. Importante? Pois sí, porque normalmente todo o que supón desplegue de infraestructuras móviles, como pode ser estacións base de carta xeración de móvil, é bastante máis reducido que o que supón ter que abrir pois as beirarrúas polas cidades ou ter que facer desplegues de cable no rural e cousas similares. Isto é no que atañe, digamos, as infraestructuras de base. Pero despois hai que incorporar un elemento adicional. Ata agora, cando hablábamos de infraestructuras, sempre hablábamos dos proveedores de comunicacións. Pero o certo é que cada vez máis hai unha descentralización das infraestructuras, porque posiblemente todos os que estades aquí tedes un móvil no bolsillo. E ao final, o móvil forma tamén parte da infraestructura. En moitos casos, incluso hai operadores que permiten que o móvil, ao final, sea o que lle dé a conectividade pois ao ordenador, ao tablet ou incluso a outros móviles do entorno. Vale, isto é moi importante, porque esa penetración o que leva é a que a infraestructura, como ben dicía antes, está bastante descentralizada. E se hai un elemento tamén disruptivo nos últimos anos é a penetración das tabletas. As tabletas, como sabedes, o concepto ten moitos anos, vense falando moitos anos de tablets PC, naquel momento, ou ordenadores tableta,
pero o lanzamento do iPad por parte de Apple fai, penso que 4 anos aproximadamente, ou 5 anos, foi realmente o disruptivo. Ademais, lanza un dispositivo, pois como este que podo ter aquí, que permite o acceso vamos a decir, internet, pero realmente o que permite o acceso aos contidos, como falábamos antes, dunha forma diferente, dunha forma que é utilizando pois algo que todos usamos dende que nacemos, como son as mans, non? Ese penso que é un dos saltos disruptivos, e sí que vou a dar unha cifra, polo menos a última cifra que teño eu, que en España temos unha das penetracións de tabletas máis elevadas no noso continente. Estamos a falar de aproximadamente un 25% de tabletas nos hogares españois, que é unha cifra moi, pero que moi elevada, tendo en conta que son dispositivos que teñen un coste elevado, porque normalmente os operadores non financian este tipo de dispositivos, que hai unha variedade importante de dispositivos, pero que ao final o que estamos a falar é dunha forma distinta de acceder a Internet, que por suposto ten que ter sida en conta na forma tamén de xerar os contidos. Nada máis. Pois moitísimas grazas, Luís. Damos agora a palabra ao profesor Carlos Ferrás. Moi bons días. A miña reflexión vai a ser sobre todo cualitativa, porque os datos están sobre a mesa, e, ainda que teño un PowerPoint aquí moi amplio, vou a dar como pequenas pinceladas a ideas chave que nos poidan levar a reflexionar precisamente sobre a Internet e a perspectiva que ten en Galicia. Vamos a ver, eu quero partir da idea de que, desde o punto de vista espacial, na sociedade da información e do coñecemento, hoxe en día falamos de territorios, espacios perdedores, territorios ou espacios gañadores, é dicir, de enganchados ou desenganchados. De tal forma que estamos asistindo, no contexto da terceira revolución industrial, ao que sería un novo xogo espacial de relación centro-periferia que debemos ter moi presente. Aqueles espacios, territorios habitados polas persoas que quedan a marxe, evidentemente teñen un futuro incerto nesta terceira revolución industrial que estamos a experimentar. Ben, eu quero enfatizar a idea de que, como ben decía Alba, en Galicia temos un gran avance, sí, pero estamos retrasados, no contexto de Europa e no contexto de España. De tal forma que prácticamente a pouco máis da metade dos galegos utilizan Internet. E a outra metade é a pregunta que nos debemos facer. Claro, e aquí entra todo en relación coas nosas propias características sociodemográficas, culturais, que a nosa realidade cultural e demais todavía se pode decir que apegada excesivamente á sociedade predigital. Eu tamén quería enfatizar a idea de que, moi ben, a sociedade de información, pero falta o coñecemento. Cando a información se convirte en coñecemento? Realmente son aqueles espacios, aquelas sociedades, comunidades máis presentes en Internet, na rede, aquelas capaces de convertir a información en coñecemento. Porque, se non convertimos a información en coñecemento, difícilmente podemos poñer en valor o que son as tecnoloxías de información e da comunicación. Como se convirte? Evidentemente, esa é a gran pregunta. E aquí é onde interveñen de forma interdisciplinar pois todas as disciplinas científicas, pero tamén de forma aberta o concepto de innovación aberta, o concepto de comunicación fluida, de comunicación interactiva bidireccional, etc. Hoxe temos que falar de Internet de segunda xeración. Quizáis ese é o gran salto que corresponde a facer os estudiosos e as políticas sobre a sociedade de información en Galicia. E tal feito que, do meu punto de vista, eu creo que a tecnoloxía ten que estar en segundo plano. A tecnoloxía, o ordenador, o que pode ser o fetichismo do aparello, ten que ser superado, de tal xeito que temos que centrarnos no que é o contido. Que é o que circula en esa interacción e comunicación uni ou bidireccional a través das redes sociais? Como eso utilizamos para axudar a resolver os grandes desafíos ou problemas socioculturais
que podemos ter en Galicia son preguntas que nos debemos formular. Entón, en esa internet é onde eu ando metido. Actualmente, conceptos como pobreza digital vai máis alá do simple acceso. Xa non é o acceso, senón é a calidade do acceso. Para que utilizamos? Para que estamos aí? Eu, fai uns días, manexaba uns datos que me poñían en evidencia que os xóvenes na India teñen menos acceso, pero son máis hábiles para utilizar eficientemente a rede para atopar emprego, para ter contactos no exterior, para facer unha estadía con un profesor en outra universidade, para poñer en valor o que sería a economía local dos seus entornos, para facer negocio, comprar e vender, etc. En cambio, os xóvenes en Galicia e en España utilizan sobre todo por temas de ocio. Que sucede? Cando teñen máis acceso, utilízano por ocio. Cando teñen menos acceso, utilízano constructivamente para o seu propio desenvolvemento persoal. O sea, isto que teño aquí é un modo de flash no grupo de investigación que eu dirixo, nos pon en evidencia de que as reglas de xogo na sociedade de información e de coñecemento a nivel territorial mudan. De tal xeito que agora a sociedade de información e coñecemento é unha oportunidade para a periferia. E é unha oportunidade para os espacios rurais determinados ou incluso para comunidades tradicionalmente marxinadas, sempre cando sean capaces de estar presentes en esa internet de segunda xeración. Nos, co ánimo de un pouco de investigar a relación que houbo tradicionalmente entre o que sería a maior cidade, maior presencia en internet, maior capacidade de comunicación, maior capacidade de desenvolvemento da información e, por tanto, do desenvolvemento económico local, fixemos unha interrogante. Vamos a ver se isto se sigue cumplindo na sociedade actual. De tal forma que collimos o que sería, no caso da provincia de Lugo, todos os municipios os ordenamos por volume demográfico. E os relacionamos con unha segunda variable que era a situación en Alexa das páxinas web municipais. Bueno, e a nosa sorpresa foi ver que non hai unha relación directa. Non é a maior urbanización, concentración, maior presencia en internet. Non, eso se rachou. É dicir, actualmente, pequenos concellos determinados, localizados e demais, son capaces de ter visibilidade na rede e capaces de comunicar, informar e interactuar virtualmente en maior medida que os grandes cidades ou os municipios das principais cidades. Esta línea, a línea azul, sería o que sería a tendencia normal, a maior, é dicir, canto maior é o municipio, maior é o ranking de visibilidade en internet. Canto menor o municipio, e logo, estas son as distorsións todas que se producen. Os puntos medio naranxa, medio roxos que están aquí, estes puntos por riba da línea rompen a tendencia. Por lo tanto, algo está pasando. Ben, co ánimo tamén de profundizar en isto, nos elaboramos estudios moi en detalle. A pregunta é, onde están as conexións a internet a nivel dos asentamentos de poboación? Sabedes que en Galicia temos miles, centos de miles de asentamentos de poboación. De tal forma que, co ánimo de investigar esa fenda digital e a pobreza digital, collimos municipios piloto onde cartografiamos e localizamos onde están as conexións a internet, por aldea, por lugar, e os ordenadores. Onde están os ordenadores? Bueno, e hai unha relación directa entre a xerarquía do que pode ser o asentamento, ¿sí? E o que sería o perfil sociocultural das persoas que habitan nel e as vías de comunicación. De tal xeito que hai todos esos puntos negros son como lugares apagados. Que pasa aí? Se logo investigamos, vemos que hai un forte avellentamento, abandono, regresión, etc. E observamos de novo como o acceso a internet e a calidade do acceso significa desenvolvemento, progreso tamén no medio rural. Como o tempo é moi escaso, vou dar algunhas pinceladas máis e logo, bueno, se hai algunha pregunta estarei encantado de responder.
Frente a todo isto, nós que facemos no noso grupo de investigación? Somos un grupo interdisciplinar que levamos anos traballando nisto, con proxectos nacionais, europeos, bueno, diversos, e facemos como pequenos experimentos. Un deles é granxafamiliar.com. Granxafamiliar.com é unha ferramenta presentada como unha web para poñer en valor o que é a produción de autoconsumo tradicional no medio rural galego para vencer a intermediación. Nós utilizamos isto para que as familias do rural galego poñan en valor a súa produción, pero que vendan sin intermediarios indo directamente a produción aos compradores urbanos. E funciona. Se é unha realidade, está na sociedade, funciona, e familias de 23 concellos de Galicia están interactuando con familias en Madrid, en Barcelona, en outros lugares, e, ademais, coa ventaxa de que reciben todo o fluxo de información, de interacción cultural, de choque que pode representar, e, ademais, gañan cartos. E vencen a intermediación. Os diñeiros do diferencia entre o que se compra e o que se vende pode chegar ao 600%, 700%, e as rentas van directamente do que compra ao que vende. Bueno, pois hai toda unha estrategia interdisciplinar aí de especialistas en comunicación, diseño gráfico, programadores informáticos, científicos sociais, que estamos detrás da experiencia. Ben, creo que a maioría das persoas que estáis aquí son desde ciencias da comunicación. Ahora estamos levando a cabo un experimento nun proxecto europeo no que pode ser o espacio con maior afastamento da sociedade de información de un espacio rural profundo na montaña galega como é o Concello de Cervantes. De tal maneira que nós estamos como estresando ou queremos estresar informativamente a ese concello e esa comunidade desenganchada a través dun periódico digital. E vamos a analizar o seu impacto, pero ademais dunha forma que sea interactiva e autoxestionada polos veciños. Estamos co tema. Bueno, e diferentes iniciativas que temos. Temos a iniciativa de galiciaauténtica.org, que é un museo virtual etnográfico de Galicia, un mapa de Galicia, todo está visible na rede, donde damos unha visión alternativa ao turismo, ¿sí? Porque queremos desconcentrar os millóns que chegan a Santiago, os millóns de turistas, e que poidan coñecer a cultura galega e se distribuyan polo país. Estamos en ese tema. Temos unha experiencia exitosa, que xa é unha realidade, que xa non depende de nós, que é infobrión.com, no que participou activamente Novos Medios, fai anos xa, que logo foi transferido á provincia de Salamanca, se implantou en 33 concellos da provincia de Salamanca, aquí no Concello de Brión, etc., donde durante 5 anos nos creamos, digamos, digitalizamos a vida social e cultural dos veciños deste pequeno municipio. Outra das experiencias foi a Fundación CER, Centro de Estudios Eurorregionais Galicia no Norte de Portugal, donde nos creamos un campo virtual donde interactuasen os 140.000 estudiantes das 6 universidades públicas de Galicia no Norte de Portugal, pero ademais dos cargos políticos, rectores, etc., creando unha grande comunidade universitaria que vencese o que sería o afastamento xeográfico. Todo isto conflúe nun máster, donde participan profesores de Ciencias da Comunicación de Santiago e outros que vai pola súa 7ª edición e que ten estudiantes en diferentes países do mundo e se fai totalmente online. E o facemos desde aquí, polo cal rompemos a distancia. Todo o que facemos está visible nunha página web que é gist.es, que está no IDEGA. Bueno, aí podedes ver todo o que facemos e eu estarei encantado de resolver todas as vosas dúbidas. Bueno, tiña toda unha serie de indicacións de políticas respecto á sociedade de información en Galicia, reflexións e demais, pero o tempo non o permite, quizás en outra ocasión. Moitas gracias. Moitas grazas, Carlos. Abrimos agora a quenda de preguntas para que lle plantexedes as vosas dúbidas aos nosos relatores. Hai algunha pregunta, algunha cuestión? Alba nos plantexou máis ben un panorama cuantitativo de como está a sociedade da información en Galicia. Luís nos falou máis ben da infraestructura fixa e móvil necesaria para esta sociedade da información, e Carlos aportounos unha visión máis cualitativa, non? Máis en profundidade, falando de conceptos como calidade do acceso, etc. Algunha cuestión que vos suxiran estas ponencias? Sí. Hola.
Bos días. Quería preguntarlle a Carlos, a cantidade de páxinas webs, por exemplo, no eido do turismo, que existen e que traballan de maneira autónoma, sin ter un punto común, non axuda a desviar un pouco que son as masas de consumidores? Non é un pouco complicado con tanta cantidad realmente poder ter un fluxo de público que se traduza en turismo real, por exemplo? Gracias. Sí. Vamos a ver. Eu creo que a dimensión virtual e a real están directamente unidas e interrelacionadas, non? Evidentemente, se na real hai liberdade para que colectivos, empresas, asociacións ou quen sea poidan ofrecer produtos, evidentemente, eso tamén se ten que traducir no espacio virtual. Por lo tanto, eu creo na innovación aberta e no software libre e na interacción, e cada un que a creatividade flúa no espacio virtual e real. Ahora ben, ti dis intervir aí para que non haxa dispersión e demais. Hombre, se falan dos clúster do turismo que fai esas cousas, pero eso debe aportar, nunca debe, desde o meu punto de vista, debe establecer barreiras á creatividade e a iniciativa de quen sea. Entón, ao final, o que importa é que haxa moitas cousas e que ofrezan e sean capaces de atraer a atención de visitantes, de turistas ou do que enseña. Sin embargo, recentemente se presentou unha tese de doutoramento na Universidade de Santiago que trata precisamente sobre eso, non? E que formula a hipótese de que Santiago de Compostela, como o gran estandarte do turismo en Galicia, pois ao final é unha cidade de espectáculo, na cal que está escondendo, a partir de todo ese discurso do turismo e do Camiño de Santiago e demais, está escondendo unha realidade dun desemprego enorme e dunha pobreza latente moi grande, hasta o punto de que Santiago, en determinados momentos recentes, chegou a acadar o ranking do municipio con máis desemprego de Galicia. Entón, é que estamos falando. O turismo sí, pero habrá tamén que poñer en tela de cuestión o que se fai co turismo e como eso se utiliza políticamente e en relación coa rede. Fan falta estrategias de marketing territorial, online, e aí os especialistas en comunicación tedes moito que aportar. Algunha outra cuestión? Bueno, eu aproveitando o rol de moderadora, quixera facerlles unha pequena pregunta aos nosos relatores. En concreto, vai un pouco polo lado económico, non? E polo factor coste do servizo da banda ancha, fixa e móvil, non? Un pouco como incide este factor coste do servizo no desenvolvemento da sociedade de información en Galicia, tanto no ámbito estatal como europeo. Quen queiras? Vamos a ver, esa é unha pregunta que tamén nos fixemos no grupo de investigación. E eu te podo dar datos concretos de que, por exemplo, no municipio de Brión, ou mesmo no de Cervantes, na montaña de Lugo, existen máis de 2 teléfonos móviles per familia, per cápita por familia, que teñen que pagar as cuotas todos os meses, non? E non é un problema económico. Eles contratan e demais porque lle ven utilidade, sea por ocio dos xóvenes ou sea polos pais, porque utilizan as súas actividades diarias e demais. Non é un problema económico. Entón, nós, claro, mirando estes datos, decíamos, bueno, e se contratan todo eso, por que non teñen interés en contratar internet rural ou non, na casa e demais? É que non lle ven utilidade. Porque, claro, eu logo falando coas familias e tal, e observando, eles, as xeracións maiores, pais, tal, veñen a ver máis trebellos para que estén os rapaces aí atolondrados todo o día. E eles non lle ven unha utilidade todavía clara. É dicir, que o problema non é tanto económico como de utilidade, e, por tanto, imos aos contidos. Eu penso que, e é necesario dicirlo aquí no Consello da Cultura Galega, de que temos que dar o salto hacia a calidade e hacia convertir internet en un instrumento de comunicación, un artefacto cultural, non? E tal maneira que habrá que ver que aplicacións web e de comunicación de xornais electrónicos a microescala ou que seña,
que sean de interés para a propia cultura galega, para os propios galegos, non? Teremos que dar ese salto cualitativo. Non podemos seguir quedándonos no que sería internet de primeira xeración e no trebello, porque ao final o único que eso interesa son as grandes compañías que queren vender os aparatos. Aparatos sí, pero eso ten que ser invisible. Alguén se plantea cando o teléfono analóxico, o teléfono de toda a vida, é dicir, ninguén se ponga a debatir a ter o teléfono. No, eso xa pasa a ser secundario. O que importa é a comunicación que se establece entre receptores e emisores, non? E entón, aí é onde está o tema. E aí é onde todos os estudiantes de ciencias da comunicación teñen moito que facer, do meu punto de vista. A ver, estudantes de ciencias da comunicación, algunha pregunta? Si me permite, yo añadiría un tema y es, como comentaba Carlos, no podemos olvidar de que estamos hablando de sistemas de comunicación, o sea, no sistemas de consumo, que nacieron como sistemas precisamente para que las personas entre ellas se comunicaran, ¿no? Y cito, por ejemplo, hasta las estadísticas de los últimos años, los países donde la penetración, por ejemplo, de telefonía móvil era superior, eran los países subdesarrollados. O sea, por muchas razones. Pues parte de las razones es porque no se habían hecho despliegue de infraestructuras anteriores y ya nacían con tecnologías novedosas, ¿no? Pero yo creo que ahora incidía muy bien Carlos, ¿no? Es porque lo necesitaban. Bueno, pois agradecémoslles aos nosos relatores a súa participación nesta xornada, a vos tamén a vosa asistencia e participación. Damos por rematada entón esta mesa redonda. Moitas grazas. Eu estou. Pois eu, porque vou dicir dúas cousas. Ben, imos seguir coas sesións logo desta visión panorámica. Agora vamos falar dunha iniciativa que vai ter unha gran trascendencia no futuro do desenvolvemento dos produtos culturais de Internet en Galicia, que é a Asociación Puntogal, e todo o que vai facer a partir da hora, en que situación está e en cando empezan a funcionar eses dominios. A persoa que temos con nós é Manolo González, que é o presidente desa asociación. Ele é catedrático de Filoloxía Románica da Universidade de Santiago, é académico da Real Academia, ten unha longa experiencia no mundo da filoloxía, da lingüística e tamén das industrias culturales e do mundo da cultura. E, por tanto, esta asociación, como saben, tuvo unha trayectoria e un importante papel, foi quen conseguiu a xestión do dominio Puntogal, e ele é o que nos pode explicar como está e como vai incidir eso a partir de agora. Cando queiras tes a palabra. Vale, moitas grazas, Xosé, polas túas palabras e moitas grazas ao Consello por permitirme estar hoxe aquí dando conta precisamente desta iniciativa que dentro de moi poucos días será unha realidade, ou esperamos que dentro de poucos días sexa unha realidade. Ben, todos vostedes saben, polo menos os xa menos novos,
que desde que se produciu a eclosión de Internet, todas as nacións sin Estado tiñan como escuro obxecto de desexo o contar cun dominio territorial propio. Pero a ICANN era totalmente impermeable a este desexo. E desde o primeiro momento deixou moi claro que os dominios de tipo territorial ian estar restringidos aos Estados, entre outras cousas porque un dos comités máis potentes dentro da ICANN é o GATT, que é onde están representados os gobernos e as entidades supragubernamentais, e opoñíase totalmente a que ningunha entidade que non fose un Estado ou un organismo supraestatal tivese un dominio territorial. Pero o ano 2005 trouxonos unha noticia moi agradable, que foi a noticia da consecución dun dominio lingüístico e cultural .cat para a lingua e a culturas catalanas. Evidentemente, este dominio non se podía conseguir polo lado dos dominios territoriais e os cataláns intentaron pola vía dos dominios comerciais. Moi ben asesorados por unha persoa que formaba parte do staff da ICANN, que era Amadeu Abril, e contando tamén coa conxuntura favorable do apoio de un número considerable de persoas da ICANN nese momento, pois deron este salto cualitativo de que por primeira vez, digamos, unha nación sin Estado conseguiu un dominio propio, inda que fose, digamos, por unha vía distinta da que se aspiraba nun principio. Ben, o .cat empezou a funcionar no ano 2006 cun éxito realmente impresionante. Non recordo o número de dominios contratados o primeiro ano, pero neste momento supera xa os 50.000 dominios. Ademais, nunca produciu ningún problema a ICANN e, de feito, está considerado como un dos dominios exemplares en canto pouco problemáticos en todo o mundo neste momento. Ben, pois a exploración desta vía abriu-nos os ollos a outros e tamén aquí en Galicia, aínda que xa moitas veces había xente que levaba falando da necesidade de conseguir un dominio para Galicia, decidimos constituir xa unha organización, unha asociación dunha maneira formal e así se xestou a asociación .gal, que se constituiu no ano 2006 e que ten como función fundamental a de conseguir un dominio lingüístico e cultural para a lingua e a cultura galega. No momento de constituir a asociación, evidentemente, presentáronse moitas preguntas, moitas cuestións. Cando levas a cabo unha iniciativa, tens que saber para qué, nós iso tiñámoslo claro, pero temos que saber tamén como e con quen. E a estas preguntas tratamos de dar resposta xa desde o primeiro momento. Procuramos que a asociación .gal fose unha asociación de carácter totalmente apartidario e integrador. Debería ser unha asociación que non estivese ao servizo de ningún partido político e na que tivesen presenza persoas e institucións e organizacións das distintas ideoloxías. Tiñamos tamén claro que era necesario que estivese representada na asociación a maioría dos sectores sociais. As institucións e asociacións culturais, tanto as grandes institucións culturais como o Consello da Cultura Galega, ou a Academia Galega, ou o Museo do Pobo Galego, como tamén o asociacionismo cultural de base. Tiña que ter representación, por suposto, as universidades e o mundo da educación,
Tiña que ter representación o ámbito económico, os medios de comunicación social, o mundo da informática e das telecomunicacións, as administracións, o mundo da xusticia e do dereito, etc. etc. Tiña que ser unha asociación dinámica, polo que non debía ser unha asociación demasiado numerosa. Moitas veces, a maior número de integrantes, maior ralentización do traballo e maior número de problemas que xera a propia dinámica do traballo diario. Por iso, primouse a presenza de federacións ou confederacións de asociacións e de colexios profesionais dos distintos sectores que tivesen unha ampla representación no seu sector. A filosofía era a de lograr unha máxima representación cun mínimo de entidades. Tratándose dun dominio lingüístico e cultural, non debería limitarse aos habitantes e as entidades que funcionan no interior da Comunidade Autónoma de Galicia. Non se trataba dun dominio territorial. Debería incorporar tamén os galegofalantes dos territorios da chamada Galicia Estremeira, os do occidente de Asturias, do occidente de León, do occidente de Zamora e tamén os dos núcleos galegofalantes de Extremadura. Pero, sobre todo, debería ter un peso moi importante a Galicia da emigración, porque hai unha parte moi importante de Galicia que está en América, que está nos distintos países de Europa. Debería integrar, polo tanto, o que se pode considerar a galeguidade no sentido máis amplo. O traballo da asociación centrouse fundamentalmente en dous ámbitos. Por un lado, diante da ICANN, para darlle a coñecer a realidade de Galicia e expoñerlle as razóns da necesidade de dispoñer dun dominio lingüístico e cultural puntual, e, por outro lado, diante da sociedade galega, para facerlle ver as vantaxes que un dominio deste tipo lle podería proporcionar. O traballo de información diante da ICANN comezou inmediatamente despois da constitución da asociación. Participamos en todas as reunións que a nosa disponibilidade económica nos permitía. Demos a coñecer a intención de presentar a nosa candidatura na reunión da ICANN Lisboa no propio ano 2006 e a partir dese momento o nome Puntogal soou con insistencia en todas e cada unha das reunións da ICANN, en Los Ángeles, en París, en Nova Delhi, en O Cairo, en México, en Seúl, etc. etc. Nunha ocasión, mesmo, a candidatura Puntogal apareceu na primeira páxina do Herald Tribune. Desprazámonos e agrupámonos con outras iniciativas semellantes para optimizar os recursos e para ter unha maior capacidade de presión dentro da ICANN. Por iso, constituímos un grupo de traballo con outras candidaturas lingüístico-culturais, foi o ECLID, que estaba integrado por Cataluña, Galicia, Euskadi, Bretaña e Escocia, que nos permitiu lograr sinerxías e crear un ambiente favorable a este tipo de candidaturas e, ademais, actuar, digamos, como un pequeno lobby para incrementar a nosa incidencia diante da ICANN. Tratamos de facerlle chegar a ICANN que son moitos os galegos que residen en países moi afastados de Galicia, pero que se seguen sentindo parte desta comunidade. Fixémoslle chegar a ICANN que Galicia ten unha lingua propia que goza do estatus de oficialidade, que é posuidora dunha cultura e dunha literatura milenarias e históricamente moi importantes en Europa, que o galego ten, ademais, neste momento, unha presenza bastante importante na rede, pero que non ten a necesaria visibilidade. En fin, fixémoslle chegar a necesidade de un dominio Puntogal porque é vital para a cohesión social tamén da nosa comunidade. Traballamos tamén dentro da ICANN na reivindicación dos dereitos democráticos de todas as linguas e contribuímos a dar o salto para que o inglés non fose a única lingua de comunicación dentro da organización. Hoxe, dentro da organización, pódese utilizar ao lado do inglés linguas
como o francés ou como o español. Defendemos tamén a admisión de dominios lingüísticos xenéricos noutros alfabetos e noutros sistemas de escritura silábicos e ideográficos que non fosen a versión da lingua inglesa do alfabeto latino. Fixemos isto simplemente por democracia, porque defendemos a igualdade das persoas, a igualdade dos povos e a igualdade das linguas. Dentro da comunidade galega tratamos de exercer un labor de información e de educación. Puxemos en marcha unha serie importante de reunións con centros galegos de todo o mundo e con asociacións de empresarios en distintos países para explicarlles o proxecto e as vantaxes que lles podería supoñer este dominio. Programamos campañas de divulgación, participación en Culturgal, na Noite Galega das Telecomunicacións organizada polo Colexio e a Asociación de Enxeñeiros de Telecomunicacións de Galicia, en Xuventude Galicia Net, en Festigal, etc. etc. Deseñamos actuacións de mercadotecnia, impartimos conferencias, participamos en programas de televisión, informamos a través da prensa e valémonos dos medios que estaban ao noso alcance para transmitirlle á sociedade os beneficios dun punto gal. Aínda que a sede oficial da asociación está na Real Academia Galega, na Coruña, para realizar o traballo diario tiñamos necesidade de abrir unha oficina a poder ser en Santiago, porque era onde estaba a maior parte dos membros da asociación. E para iso negociamos coa Universidade de Santiago de Compostela que nos cedese de maneira totalmente gratuita un local do que gozamos durante todo este tempo e que aínda está hoxe ao noso dispor e que temos que agradecerlle ao reitor Senén. Ben, desde esta oficina foi desde onde levamos durante todos estes anos a xestión diaria da asociación e todos os traballos. Tratamos de levar os traballos e as actuacións coa maior prudencia e discreción posible. A ICAN é especialmente sensible aos conflitos e trata de evitar por todos os medios os dominios que poidan xerar disensións e confrontacións, sexan políticas, ideolóxicas, religiosas ou doutro tipo. Tiñamos que evitar que ningún grupo mínimamente organizado se opuxese á idea de obter un dominio puntual. E isto levounos a establecer un diálogo franco con todas as forzas políticas para explicarlles, sen ocultacións, a iniciativa e para solicitarlles ao mesmo tempo o seu apoio. A resposta, teño que dicilo, foi unánimemente positiva. Reunímonos cos grupos parlamentarios coa idea de que fixesen unha declaración conxunta para demandar o dominio. Todos estiveron de acordo, aínda que finalmente non se levou a cabo porque consideramos, despois pensando mellor, que era preferible visibilizar máis o aspecto de iniciativa social que o de iniciativa política. Non obstante, mantivemos sempre puntualmente informado do estado da situación en cada momento, non só o Goberno de Galicia e as forzas políticas galegas, senón tamén mesmo o Goberno de España, porque íamos necesitar nunha fase do proceso a conformidade tamén do Goberno español, ou polo menos o nihil obsta a concesión deste dominio por parte da ICAN. Ben, despois dun traballo teimoso, diría eu, e dunha longa espera, por veces poden creerme que mesmo desesperante, chegou por fin o momento en que a ICAN abriu a convocatoria para a solicitude de novos dominios. Desde aquela estábamos expectantes, preocupados polo resultado, pero ao mesmo tempo serenos e moi esperanzados porque a nosa candidatura era sólida. Non contaba con ningún grupo organizado que se opuxese a ela e non era unha candidatura en ningún aspecto conflictiva. E, sobre todo, isto é moi importante, creo que contaba cuns informes técnicos solventes, tanto o estudo sobre a motivación da necesidade do dominio como o estudo sobre a súa viabilidade económica, como o estudo sobre o seu funcionamento técnico, que se non nos realizamos nós, senón que encargamos a unha empresa suiza, unha empresa
CORE, todos os informes creo que estaban realizados con gran rigor e cunha grande seriedade e que, en conxunto, ocupaban algo máis de 300 páxinas. Ben, pois, o día 14 do pasado mes de xuño, a ICANN anunciou a resolución positiva á solicitude do dominio .gal. E o día 11 de novembro, a ICANN e a Asociación .gal asinaron o contrato de creación do .gal grazas ao que a lingua e a cultura galega poden dispoñer xa dunha luz propia dentro de Internet. Foi o día 16 de xaneiro cando recibimos a comunicación por parte da ICANN de que o dominio .gal para a lingua e culturas galegas superara positivamente as probas técnicas ás que o someteu a ICANN, coñecidas como Pre-Delegation Test, e que están destinadas a garantir que os sistemas do dominio .gal funcionan correctamente, tanto coa IPv4 e a IPv6, tanto vía TCP como a través dunha interface web, e traballan con novo estándar coñecido como DNS-SEC. Neste momento, é cuestión de días, estamos á espera da delegación do dominio. O proceso polo que o identificador entra en funcionamento na raíz do DNS, o sistema que permite o funcionamento das direccións da Internet. E, como digo, debe ser cuestión de días. A partir dese momento, a Asociación .gal poderá aceptar xa pedimentos para o rexistro e posta en marcha dos dominios .gal. Este é o punto no que nos atopamos actualmente. E a partir de aquí, poñeremos en marcha un proceso que constará fundamentalmente de 3 fases. Unha fase de pre-lanzamento na que se poderá activar un grupo reducido de dominios pioneiros que sirvan de modelo antes de comezar o lanzamento en sí mesmo. A ICANN impón un límite a esta etapa que é voluntaria, podes implementar ou non, pero nunca con máis de 100 dominios activos. Unha segunda etapa, unha fase de lanzamento, na que determinados colectivos e entidades terán dereito prioritario a solicitar un dominio. Que entidades son? Son as entidades públicas, as marcas rexistradas, as empresas que figuran nunha base de datos que posúe a propia ICANN e os entes que traballen a favor da lingua e da cultura galega, porque así vai na nosa proposta de candidatura. Para este período, a ICANN exixe un mínimo de 30 días, pero no noso caso probablemente será un pouquiño máis longo, probablemente 45 días ou algo así. E por último, o período aberto, durante o cal, de maneira permanente, a solicitude de dominios estará ao dispor libre de todos os solicitantes que reúnan as condicións para poder ter un dominio .gal. Nesta fase, salvo que exista algún tipo de conflito, quen primeiro solicite o dominio será quen quede con el. Próximamente, na páxina web da asociación aparecerá un conxunto de documentos nos que se establecerán as normas que rexerán cada unha destas fases. Estamos empeñados en que o proceso sexa o máis simple, o máis público e o máis transparente posible. Eu creo que calquera se pode dar conta dos beneficios que vai ter para a nosa comunidade o contar cun dominio .gal. En primeiro lugar, vai ser dunha importancia trascendental para a normalización lingüística e para a nosa autoestima. Na sociedade do século XXI, unha lingua que non teña visibilidade na rede é unha anormalidade democrática, simplemente. Este é o caso do galego, que conta cun peso relativamente importante de contidos, pero que non ten a suficiente visibilidade. Ao contarmos cun dominio propio, ímonos sentir máis respetados e normalizados. O recoñecemento da nosa identidade na rede repercutirá favorablemente no aumento da nosa estima como galegos. Eu creo que este dominio vai contribuir a fomentar a cohesión social como pobo galego. Un dominio
que nos identifique debe ser un factor poderoso de cohesión, que incremente a conciencia de pertenza a unha comunidade, con independencia do espazo xeográfico en que nos atopemos cada un dos membros desta comunidade. Os nosos emigrantes, os nosos empresarios no mundo poderán exhibir en internet un carnet de identidade que os identifica como galegos. Os falantes de galego do oeste de Asturias, León e Zamora, así como os galegos de Extremadura, poderán, se así o desexan, visibilizar a súa pertenza ao universo da lingua galega adoptando o dominio .gal. Un dominio .gal vai facilitar dunha maneira extraordinaria o traballo dos buscadores de contidos en galego. O .gal servirá para que os internautas atopen máis rápido e máis eficazmente información relacionada co galego ou coa cultura galega. Os grandes buscadores de internet poderán ordenar e clasificar os contidos en galego dun xeito moito máis eficaz do que facían hasta agora. O .gal vai producir un beneficio económico, tanto directo como indirectamente. Este dominio vai xerar un edificio económico directo por unha razón moi simple. Unha parte importante da recadación polo uso de cada dominio que se contrata en Galicia neste momento, cando contratamos un dominio .es ou .com ou .org ou .info, a maior parte dos cartos máis ou menos que pagamos por ese dominio van para fora de Galicia. Cando contratemos un dominio .gal, a maior parte dos cartos quedarán en Galicia. Prácticamente todos os beneficios que xere a xestión deste dominio, ademais, serán reinvestidos e serán dedicados ao fomento da presenza do galego na rede e nas novas tecnoloxías. Pero tamén é fundamental desde o punto de vista empresarial. A utilización do .gal vai ser un elemento de visibilidade para os cultivadores, para os fabricantes, para os empresarios e comerciantes de produtos en que a identificación con Galicia supoña un plus de calidade. Ao referirme a produtos, non me estou referindo só a patacas, fago no sentido máis amplo, as carnes, os peixes, os viños, pero tamén a natureza, o turismo, a arquitectura, o Camiño de Santiago. .gal visibilizará o valor engadido que poida ter todo aquilo que se identifique con Galicia. Ata non hai moitos anos, cando queríamos comprar algo, había que acudir a unha tenda nun horario establecido. Hoxe, grazas a internet, podemos comprar a calquera hora do día ou da noite, desde calquera lugar, cunha información precisa do produto que queremos adquirir e pagando en liña sen movernos do sitio onde estamos. Para que os galegos teñamos visibilidade en algo tan fundamental na nosa vida actual e futura, necesitamos .gal. .gal vai nos permitir tamén participar na gobernanza de internet. .gal vai ser un acicate para o incremento do galego na rede. Estamos convencidos de que a consecución deste dominio vai ser un estímulo para incrementar sustancialmente a presenza da lingua galega en internet, tanto no que se refire á creación de contidos, como tamén á creación de novos software en galego e, sobre todo, a localización ao galego de software producido noutras linguas. Pero eu creo que o maior valor que vai ter .gal vai ser o da visibilidade e o da propaganda gratuita que supón para a Galicia e para o galego. Cada vez que calquera usuario en calquera lugar do mundo abra un enderezo .gal, estará recibindo a información calada pero reiterada unha e outra vez de que existe unha lingua galega, de que existe unha cultura galega e, en fin, de que existe un país que se chama Galicia. Este beneficio de propaganda gratuita e de grande escaparate aberto ao mundo é dun valor incalculable nunha sociedade na que internet supuxo unha verdadeira revolución social da que moitas veces non somos realmente conscientes
Internet pasou a ocupar xa un lugar nuclear nos nosos hábitos de vida e todos os días, cando accedemos a Internet, utilizamos unha marca de identidade referida a un territorio ou un ámbito comercial no sentido máis amplo. A marca Galicia e galego, ausentes ata agora, serán un carné de identidade que nos identificará na rede por primeira vez na historia. Internet é hoxe, como xa se dixo aquí, o principal medio de acceso á información. Se queremos saber das últimas noticias, ou se queremos buscar un restaurante vegetariano en Santiago, ou se queremos coñecer o prezo do quilo da pescada do día de hoxe no Berbés, ou se queremos saber a valoración dos clientes dun hotel, ou se queremos coñecer a previsión do tempo nas Rías Baixas, acudimos a Internet. Hoxe contamos con moitas ferramentas de información escritas en galego. Pensemos, por exemplo, na dimensión acadada pola Galipedia, que ocupa un lugar realmente destacado dentro das enciclopedias deste tipo. Pero ata agora, para acceder a esta información, tiñamos que facelo a través dun dominio .es, .com, .org, .info, etc. A partir de agora, a maioría destas informacións poderemos chegar utilizando un dominio .gal. Internet cambiou fundamentalmente, vos sabedelo ben, as formas de comunicación. Hoxe, a escritura de cartas postais é algo anecdótico, sustituídas pola inmediatez das mensaxes electrónicas. O acceso á rede por medio de ordenadores, tabletas e móviles poñen en contacto moitos millóns de persoas de todo o mundo, ubicadas xeográficamente en calquera lugar do planeta. Os blogs triunfaron como instrumentos para contar experiencias e expresar opinións. Facebook, Twitter, Twenty ou LinkedIn puxeron de manifesto a importancia das redes sociais no mundo de hoxe. Hai que sinalar que tamén o incremento espectacular da presenza do vídeo en relación ao texto é un factor importante. Pois ben, a partir de agora, nós podemos facer visible no mundo da comunicación a través dunha identidade propia. Internet, tamén se dixo aquí, é hoxe o medio principal de acceso ao ocio e ao entretemento, por riba da televisión e por riba de todos os outros medios. Internet está transformando, e todos sabedes ben, as estruturas de traballo. Hoxe o traballo presencial aínda é maioritario, pero no futuro probablemente vai a ser algo anecdótico en grandes áreas. Internet ocupa un lugar fundamental na formación. Internet está chamado a ocupar un lugar fundamental na asistencia sanitaria. Internet ocupa xa hoxe un lugar importantísimo nas relacións coas administracións, etc. etc. En todos estes ámbitos queremos que teña unha ampla presenza o .gal para darlle visibilidade á nosa identidade, á nosa lingua e á nosa cultura. Deixámoslo aquí porque... Moi ben. Logo desta visión panorámica de todo o proceso, supóñome que teñen algunha dúbida, abrimos un turno moi breve para as súas preguntas. Porque me parece magnífica y realmente encomiable y me parece bueno, fantástico que se faga, ¿no? E cando te escoitaba falar, claro, a segunda parte vai a ser a máis difícil, non? De conseguir que se espalle e se identifique a cultura galega con .gal e que haxa demanda do dominio, do .gal dominio frente a outros e demais. Eso quizás vai ser a tarea dura, non? Ademais, me parece magnífico que poida ese diñeiro que xeneran con respecto a outros dominios se poida facer de Galicia e revertilo na propia cultura, internet, etc. A mí gustaría saber si tes información sobre o caso catalán, o .cat, o vasco, e como valoras a súa situación e evolución ao respecto. Vamos a ver, sobre o vasco nada porque non van, digamos, detrás de nós, non? Pero o .cat sí,
ten xa unha experiencia de 7 anos, non? Bueno, a evolución do Puncat foi realmente espectacular. Creo que no primeiro ano conseguiron xa a contratación no propio 2006 de 15.000 dominios. Actualmente creo que deben estar polos 56.000, que era para eles impensable. Coa competencia que hai de dominios comerciais, que unha poboación de 7,6 millóns de habitantes, teña máis de 50.000 dominios, eu creo que é algo para felicitalos, é que é un reflexo un pouco tamén da conciencia que hai como país en Cataluña. Nós, evidentemente, non imos chegar, nós somos realistas, non imos chegar a unha cifra mínimamente próxima, pero sí, nos estudos de mercado que fixemos, imos ter un suficiente nivel de contratación para que o dominio sexa rendible, que sexa autosostible, sin necesidade de inxección económica exterior de ningún tipo, que xere uns pequenos beneficios, non vai xerar moitos beneficios, pero algúns sí. Nós creo que con 8.000 dominios contratados calculamos que a vida sería facilmente elevable, sin sobresaltos. 8.000 dominios eu creo que é unha cifra facilmente alcanzable, se temos en conta que eu creo que xa só a Xunta de Galicia creo que ten contratados máis de 1.400 dominios xa son 1.400 dominios que espero que o Puntogal que os contrate tamén, non? Vai haber unha demanda, creo que bastante forte tamén do exterior, non tanto de centros galegos como de empresarios galegos que hai polo mundo, que hai moitos, non só as agrupacións de empresarios, sino empresarios particulares, e nós temos moitas chamadas de xente que se soubo por unha vía ou por outra, que están preguntando continuamente por cando se activa o dominio, non precisamente porque teñen interese, nalgúns casos de tipo cultural e noutros de tipo puramente comercial, pero interese lexítimo, non? Eu creo que en canto se abra unha campaña de promoción que vai empezar moi pronto, en canto teñamos activado digamos o dominio no DNS, o día seguinte probablemente lanzaremos xa a campaña que moitas veces achacóusenos de que tiñamos un pouco abandonados a promoción do dominio aquí dentro da Comunidade Autónoma de Galicia. Pero isto era algo intencionado. Nós tiñamos pánico a que aparecese algún conflito. Algún grupo político, non é difícil imaginarse quen poida ser, pois que é un atentado contra a unidade do Estado, que xa temos un problema con Cataluña, a ver se hai can si que este tipo de problemas quere evitarlos de todos os modos, non? Por iso, digamos que a propaganda que fixemos foi sempre unha propaganda de baixo nivel, pouco agresiva, e tratando de non espertar suspicacias por ningún lado, non? Moi ben, pois rematouse o noso tempo. Agradecemos a Manolo González as explicacións que nos deu, toda a información que facilitou.
polo que nos dixo, todos vostedes, se queren crear unha empresa, unha industria, queren un dominio.gal, van poder poñer un dominio.gal nas súas vidas antes do verán deste ano, e, por tanto, é unha boa noticia para a cultura galega. Rematamos aquí, agradecemoslle con forte aplauso e reincorporámonos ás 11.